O xornal La Voz de Galicia aproveitou a inauguración da Mobile Week, ou que sempre é bonito facerlle mimos a un ser querido, para entrevistar ou masaxear, segundo a quen lle preguntes, o presidente da Deputación de Ourense. O xornal define o presidente como rápido y locuaz, un profeta de la paternidad y un apasionado de los muñecos articulados. Por un despiste, ou polo que sexa, esqueceron preguntarlle por isto. Noutra orde de cousas, a Mobile Week causou unha grande expectación. 106 gústame en Facebook. Titulares que falan de grande participación, se o di el Correo Gallego, será verdade. E moi poucas imaxes para contrastar esa afirmación. Tal vez a participación non foi tan grande? En relación co investimento da Deputación neste foro, non diremos que sexa imposible de atopar, pero nós non puidemos facelo. Tal vez sexa porque a nosa redacción está no rural e internet vai a pedais. Por iso é tan importante gastar cartos para falar da fenda digital, definir Ourense como provincia intelixente ou crear eventos para que o presidente da Deputación dea discursos nos que saliente a importancia dese evento para vincular o territorio ourensán coa innovación. O de facer algo de verdade para loitar contra a fenda digital xa o deixan para outro momento. O alcalde de Ourense, o boneco articulado favorito do presidente da Deputación, anunciou que se as restriccións continúan en mínimos, o auditorio comezará a programar shows infantís cada domingo. Preguntou en Twitter se era mellor pola mañá ou pola tarde. Desde o Concello salientan que será nun día e nunha hora estable para facilitar a difusión da programación e fidelizar o público. Última hora! Estamos tal vez ante outra das ideas eureka do alcalde? Esta programación infantil estable foi un dos sinais de identidade da oferta cultural de Ourense, única en toda Galicia durante aproximadamente 10 anos, ata que foi cancelada, primeiro pola pandemia e despois polo alcalde e o seu odio visceral aos culturetas. Foi todo. Seguiremos informando.